preciso, como ben poderán comprobar vostedes, abrir os ollos non só do corpo, senón tamén do espírito. Gracias a él, a este Belén de Begonte, o Nadal é aínda, se cabe, máis Nadal nestas datas. Pero para contarnos a historia deste Belén, deste Belén electrónico, temos conosco a don Xesús Domínguez. Él é o encargado de que todo isto funcione e tamén o encargado de contarnos todo isto. Moi bos días, don Xesús. Bos días, nos de Dios. Mire, como nace a idea de facer este Nadal aquí en Begonte? Este nacemento, perdón. Pois naceu a raíz de haber visto meu hermano un en Coruña. Entonces, dali surxou a idea. E logo despois meu hermano buscou uns amigos, foron a ver e comentaron se sería posible facer un Belén pois parecido a aquel. E realmente foi posible, non solamente foi posible, senón que se fixo un Belén moito mellor que aquel. Pero bueno, o que sí é certo é que gusta moitísimo. Sí, a prova de que gusta moito é que todos os anos vai aumentando o número de visitantes. E hai moitos, moitos que xa o teñen por costumbre vir todos os anos. Mas ben é para ver a ver que cousas temos este ano que non novas. Don Xesús, que lle parece se nos conta a historia deste fermoso Belén? Moi ben, faigo con moito gusto. Este Belén, pois, dixen que nacera o ano 1972. Entonces era moi pequeniño, duraba 5 minutos. A raíz de, pois, de gustar ese Belén, pois foise ampliando con esos colaboradores que dixen. En concreto, podo recordar a un a Varela, Dionisio, que era en todo o que levaba parte eléctrica. Meu hermano, en pa descanse, pois foron os que iban ideando as distintas figuras e logo ao largo do ano a ver se conseguían que os movimentos que eles querían dar a esas figuras. E podemos ver esas figuras agora que temos aquí. Temos, por exemplo, o pescador, como está tirando o anzuelo a ver se pesca algo. Vemos tamén nesta piscina unhos cuantos peixes que se moven. Temos tamén despois o río como ese ruido da auga, pois que nos agrada tanto. Vamos vendo despois as distintas figuras, como pode ser neste momento os segadores, a segadora cortando erva, este señor pastando as vacas. Vemos tamén aquí outra muxindo, ordeñando a cerda que está movendo, dándolle os ranchiños de mamar. Vemos un muiño aquí que é maravilloso, un muiño de auga que hoxe apenas existen, donde vemos o muiñeiro como está cribando. Vemos despois esa serra que lle chamábamos portuguesa. Vemos outros que están cortando madeira, logo outros que están cortando un árbol a lá detrás, a noria que se está movendo, os que están facendo o viño. Vemos toda unha serie de figuras que se moven agora durante o día. Logo hai outras que se nos moven durante a noite, como é a señora que está tecendo, a que está fiando, ou os ferreiros, ou tamén os que están anunciando a chegada de algún personaxe ao Palacio de Herodes. Logo, o parte principal que é o portal, e o portal, como digo, vai xirando, e unhas veces vese o misterio, outras veces vense os pastores, e outras veces, pois, vense os reixes ou distintos personaxes. Logo, despois, tamén vamos a ver como os reixes pasan por diante do portal e se paran un momento. Temos despois, aí nesa parte, unha igrexa donde o sacristán está tocando para a misa. Outro señor que está comendo, os que están ceando, e outra señora neste outro extremo que está, pois, cocendo uns chourizos. Logo despois hai os distintos movimentos da noite, que aparece o rayo, aparece o arco-íris, aparece a estrella, aparece o ángel, e aparece despois unha gran nevada ao final. Entón, despois, cando volve a ser día. Ese, así a grandes rasgos, o ciclo deste Belén, que dura aproximadamente unhos 15 minutos. Logo, despois, tamén temos que este Belén está, pois, podíamos decir, adornado por unha serie de actividades, de concursos de xornalismo, ou de poesía,
ou de pintura ou de dibuixo infantil. E bueno, pensan facer pois algunha innovación, bueno, todavía estamos aínda nestas datas, pero quizáis con miras o ano que ven. Sí, sí, se hai algunha cousa proyectada pro ano que ven, a ver se conseguimos o que queremos, porque temos que facer en algunhas cousas moitos ensaios, moitas probas, así a ver se podemos conseguir o movimento que nosotros queremos. Porque se fixa, todos os movimentos están casi representando a realidade, non son movimentos forzados, senón vese os que están serrando, como relevan o ritmo da serra, os ferreiros como levan o ritmo tamén, e o resto das figuras casi é o movimento da persona real. Pois moitas gracias, don Xesús, por esta entrañable explicación deste Belén de aquí de Begonte. E lembren que, ademais diste Belén tradicional, hai outros tamén, como o de Ferrol, o da Orden Terceira, obra de Alfredo Martín, e ali está a nosa compañeira Tereixa.